Tras 121 días pechados no concello, os membros da plataforma Pro Centro de Día de Rianxo pretenden converterse nun museo vivo da protesta social. Así propoñen a creación dun centro de interpretación que dé a conta da súa loita, que xa se converteu nun encerro máis longo de toda España. É para meternos workshops de Turgalicia, se non los acepta, dentro do que é a promoción económica turística da zona, pois como un paso máis de poñer en valor o que é unha protesta. E para iso, así como hai Museo do Mar, así como hai o museo pois, de algún escritor, tamén o vamos a facer do que é unha reivindicación a nivel social. Eu creo que nós estamos avalados por experiencia, polo tempo, son 120 días os que levamos aquí, 4 meses, en España non existe un peche tan largo, co cual pensamos que sí, que estamos precisamente pois, validados como para poder realmente facer esta posta en valor. Ademais de manter viva a súa loita e o seu exemplo, o deseño deste produto turístico suporía un atractivo máis para os visitantes, ampliando a oferta de actividades do concello. Nós recepcionaríamos aos grupos en consonancia cos concellos da contorna. En ese paquete nos estaríamos dispostos a atender o centro si estamos todavía aquí, si xa non estamos todavía aquí e o conseguimos, é un recurso que nos lle damos gratuitamente ao concello, que o pode instalar donde queira, sabes, porque é un atractivo máis. Rianxo non solamente se vai a entender que é conocido por a Rianxeira, é unha canción que se canta hasta en Tokio. Tamén é conocido pois, porque temos unha persoa que foi nominada aos Oscars, Antón, pero tamén é conocido porque temos o primer museo vivente da reivindicación social. Paralelamente, a plataforma ten previsto seguir coas súas medidas de protesta con concentracións ante a Xunta e o Parlamento. Non dubidarán, ademais, en asistir como público ao debate orzamentario na Cámara para exixir que se destinen fondos á súa causa. Cando sexan os presupostos e os presenten dentro do Parlamento, ali estaremos nós como público. Non nos vamos a quedar calados. Xa estuvemos moitas veces facendo ruído. Bueno, parece ser que non lles importa que nos fagamos ruído. Pois faremos outras cousas. Ao mellor teñen que ser máis graves. Xa tuvemos dentro da gravedad amagos de infarto. Sabes, desde logo, todo o que pase aquí vai a ser responsabilidade da Xunta de Galicia, porque a Xunta de Galicia ten a responsabilidade subsidiaria, sabes, de non cubrir os servicios mínimos. E os maiores están totalmente ninguneados, e a Rianxo moito máis. Hasta non fai un ano non tiñamos nin ambulancia e non sabemos que é o que pasa con Rianxo.